comer de noite engorda máis. É isto un mito ou hai algo de certo nesta afirmación? Se ceno tarde, vou gañar peso sí ou sí? Ou todo depende do que coma, de canto coma ou de cando o faga? A ciencia leva anos dándolle voltas a esta pregunta e a resposta non é tan simple como parece. É algo que parece un mito ou que todos escoitamos que é un mito, pero realmente non o é. Ou agora estamos vendo que ten unha parte de verdade. Non quere dicir que eu se como pola noite vou a engordar, a ter sobrepeso, pero sí que o favorece. Cando falamos de engordar ou non engordar, temos tres cousas. Por un lado, o importante ou o máis importante, que sería que comemos, non? A calidade dos alimentos que eu escollo, canto como desos alimentos, e agora está entrando en xogo outra cousa, cando como. Os estudos nos din que o noso corpo non reacciona igual. Se eu enxiro esa comida, esas calorías, maioritariamente polo día, pola mañá ou pola noite, por diversas razóns. Pero o que se ve nos estudos é que realmente é independente do noso ciclo de sono, da hora que nos vayamos a acostar, non? Que hai algo máis, hai un trasfondo máis. Aquí entra en xogo unha palabra que vai soar cada vez máis: crononutrición. Esta liña da ciencia aínda é recente e non ten moitas evidencias. Con todo, os estudos que hai apuntan a que afecta a varios puntos clave. Por unha banda, dixerir consume enerxía e non o facemos igual pola mañá que pola noite, porque o noso corpo ten un reloxo interno que funciona coa luz diurna. Por outra banda, os carbohidratos, en concreto os azúcares, afectan distinto ao longo do día. O que din os estudos é que se ti tomas, por exemplo, pois un bocadillo pola mañá, o teu corpo gasta máis enerxía en dixerir todo ese bocadillo que se o consumes pola noite. O bocadillo ten as mesmas calorías, pola mañá e pola noite, non cambia. O que cambiamos somos nós. O noso corpo entende que nós imos facer vida pola mañá, durante o día, é dicir, que somos seres diurnos. Temos un reloj interno, biolóxico, que pois, imos ca luz do sol, dicir, os nosos ciclos, os ciclos circadianos son así. E o que fai é que gasta máis enerxía porque se encarga de almacenar, de fabricar glucóxeno, que é como unha reserva de enerxía, porque como durante todo o día presupón que imos facer moita actividade, pois gasta enerxía en iso. E logo, a nosa sensibilidade á insulina, que agora se fala moito de picos de glucosa e todo eso, pois nos toleramos mellor, ou digamos que respondemos mellor a esas inxestas de carbohidratos, glucosa, polo día, durante as horas centrais do día. E pola noite peor, vanse producir máis picos de glucosa, unha resistencia á insulina. Eso vai nos favorecer tamén que un maior depósito de grasas. E todo isto non é só teoría. En estudos con intervención real en persoas con dietas similares, aquelas que comían a maioría das calorías pola mañá perdían máis peso, mesmo sen facer cambios drásticos na súa dieta. Non é que cear tarde nos faga gañar 5 kilos de golpe, pero sí que pode complicar as cousas. Aumenta o risco de sobrepeso, dificulta o control da glicosa e incluso empeora marcadores como o colesterol, o estrés ou a ansiedade. Agora en nutrición temos moita información e moitas veces caótica, contradictoria, non basada na evidencia. Entón, para min a mensaxe principal é, primeiro, que comes e canto comes. Respetar as sinais de saciedade, non obsesionarse. Somos seres sociais. É dicir, que a xente, agora, vendo este vídeo, que diga pois me invitan a unha cea, non vou porque comer de noite engorda. Non. Cear con amigos, comer con amigos, cociñar con amigos ten uns beneficios moito máis grandes probablemente que o perxudicial que poida ter a nivel, por exemplo, desa metabolización da glucosa. O que diría, se nos centramos na cea, intentamos adelantar esa cea, sí que se sabe que hai beneficios de darlle un descanso ao noso sistema digestivo. Así que xa sabes, comer tarde pola noite non é o demo, pero facelo de forma habitual e excesiva sí que pode pasar factura. Se queres coidar do corpo, dalle horas para dixerir, para descansar e tamén para pasalo ben.
porque ao final non se trata de contar calorías ou mirar o reloxo, senón de escoitar o noso corpo.